ano pasado cumprironse 25 anos de obraxe en Galicia. E tamén quixera agradecer a Marisela Lens, a nosa xerente, a xefa de producción, Tamara, Martina, de Comunicación Audiovisual. Buenas gracias, María. Eu vou tentar ser moi breve. Porque, como sabedes, vamos a vivir a explosión de novos medios de comunicación audiovisual, fundamentalmente no eido local, por moitas televisións locais que van a aparecer, e tamén no eido autonómico, coa aparición das televisións privadas como fonte dun corpus de información que lles permita facer ese traballo de maneira correcta. Que é mellor que coñecer as experiencias de outros lugares xa con máis experiencia que nós neste eido para que nos axuden entre todos a construirlo. Entón, os pediría que xa que é unha lingua cedeira que non mordamos a lengua. Cando falamos do audiovisual somos conscientes das súas múltiples caras, das súas múltiples dimensións. Desde logo está a dimensión económica, a tecnolóxica. É certo que nos últimos tempos producironse avances importantes na produción de lingua galega en distintos xéneros. Tamén é certo que eses avances foron máis notorios nos xéneros menos comerciais. É certo que no ámbito das curtametraxes, dos documentais, dos telefilmes, houbo importantes avances na produción en galego nos últimos anos. Todo o que ten que ver coa produción de contidos interactivos, contidos para internet, contidos para móviles na nosa lingua, onde hai tamén un campo de crecemento importante, e temos, desde logo, que centrar os esforzos en crear novas canles. Hai experiencias neste sentido tamén positivas que están permitindo o acceso da xente, do público galego a nova produción audiovisual. Toda esa diversidade de produción que está vendo en Galiza no ámbito, por exemplo, dos telefilmes, dos documentais, das curtametraxes. Por lo tanto, eu creo que é un momento para a reflexión, para a análise, para o debate, para coñecer outras realidades próximas como son a do Quebec, a de Gales, a de Cataluña, Eslovaquia, Hungría, Islandia, moitos outros países europeos que no fondo teñen, sendo nacións con Estado, teñen problemas similares ao noso, e, por tanto, o momento de facer unha reflexión sobre o que está pasando no noso contexto, no contexto europeo, alrededor desta materia, e tamén de reflexionar sobre a necesidade de un cambio de modelo. Está claro que hai cultura máis alá da produción, da xeración de produtos para o mercado, hai cultura máis alá do negocio comercial. Xa sabemos a onde nos levan as dinámicas desreguladoras, os riscos que ten iso, e, polo tanto, é o momento tamén nesta etapa de crise, da crise dun modelo económico, pero tamén dunha forma de entender a cultura, o papel da cultura na sociedade, é o momento de elaborar e de propoñer alternativas. Por lo tanto, agradezo esta aposta da Academia, do Foro, por esta temática, por este debate. Promovemos o traballo dos realizadores novos cos nosos programas de beca de primeira hora e colaboramos tamén na formación de estudiantes de cine galegos coas becas da Fundación Caixa Galicia, é dicir, tratamos de sementar o futuro, que dende xa anos consideramos como un dos vídeos máis sólidos e férteis do tecido empresarial e productivo galego. A nosa satisfacción non sei. Moitas gracias, Academia, pola súa invitación e noraboa aos organizadores deste Foro Academia Aberta 2008. Fora do protocolo, antes de que eu lle pase a palabra a un dos membros da comisión organizadora. Sí, agradecemosche. Gracias, gracias por la invitación. Lo único que quiero es sumarme a posta nova lo que para o audiovisual é fundamental que se cheguen a concursos importantes sobre o que ten esta lingua. É moi complexo, é difícil, é un traballo que espero que ao longo deste foro e aportar un pouco a miña informalidade. A min ocorreronse varias cuestións sobre este tema, e espero que despois destes 2 días as podamos contestar en resposta. Unha é que o galego o idioma maioritario de Galicia, e debemos preguntarnos se tamén o é no audiovisual galego. Se o é, por que? E se non o é, por que motivos non o é? Outra, se o audiovisual galego contribúe ou non á normalización da lingua e a cultura galega. Unha terceira, e o mesmo pasa con normativización do galego. Como contribúe o audiovisual galego á normativización? Unha cuarta, se é eficiente o audiovisual galego para conseguir a normalización e normativización do noso idioma. E, por último, unha quinta, se o uso do idioma galego é comercial do audiovisual galego. E se non é, por qué? E se o é, por qué?
Gales, de Cataluña e Euskadi. Especialistas destes lugares van nos contar ao longo de todo o día de hoxe cal é a situación destes países.